moi boas, son Rubén. Eu son Jadi. E hoxe vamos a entrevistar aos nosos compañeros do IES Otero Pedrallo de Ourense sobre a violencia psicolóxica E a violencia digital. E vamos a intentar comprobar canto saben sobre este tema. Dime un exemplo de violencia psicolóxica. Pues cuando no quieres hacer algo y la gente te obliga a hacerlo para quedar bien. Sí, pues cuando alguien, pues por ejemplo, abusa de ti no físicamente, sino con insultos, con, por ejemplo, cuando intenta, digamos, controlarte de alguna manera, prohibiéndote hacer cosas que te gustan. Diríades que é violencia de xénero que a vosa parella os intentase apartar das vosas amizades, familia e iso? Sí. Sí. Que opinarías se a túa parella che fai sentir inseguro? Pois que non é unha persoa para poder confiar e non estaría con ela. Que farías se che enviaran un nude que non esperabas ou que non pediches? Pues me parece algo inadecuado. Le diría que no me parece bien porque no es consentido por mi parte y yo no se lo he pedido. Que opiñades de que a vosa parella os pida foto de onde estades en cada momento? Pois pareceme lamentable, sinceramente. Si confías en min non te teño que mandar nada, nin unha foto de onde estou, nin nada. E se non confías en mí, mellor que me deixes e que non mandes pedindo fotos. A ver, opino que nunha parella sempre ten que haber confianza e que ese tipo de cousas non farían falta facelas. Crees que se a túa parella non te deixa ser ti mesmo violencia? Eu pénsome que sí, porque sería unha forma de violencia psicolóxica. Non é adecuado que unha parella trate de cambiar a túa forma de ser solo para que ela este mellor. As relacións tóxicas, saberíanme decir que é unha? Unha relación tóxica é aquela na que non hai moita confianza entre as dúas persoas que forman a parella ou que se recriminan cousas, amenázanse, basicamente que non que neso eso non sabe nunca ben. Vos pensades que ao seguiros en redes sociales é máis fácil sentir celos dun outro? Pode ser, pero A ver, dependendo Non da persoa. sufrimos. Porque se confías na túa parella, eu penso que non tes por que estar celoso de a quen sigue nin nada polo estilo. sí. Isto é o que opinan os nosos compañeiros? E nós despedímonos dende o IES Otero Pedrallo.